A situación do libre marisqueo preocupa o patrón maior da cofradía da pobra que non ve futuro a campaña despois do Nadal e que creen a necesidade de parar temporalmente o traballo da flota. Foi precisamente o Luns na reunión que os diferentes patróns mantiveron en carril cando se puxaron de acordo en enviar unha convocatoria a Consellería para acordar o que se fará a partir do mes de Xaneiro. Entón, facer unha, un recordatorio para que se poñan en contacto con nós e que falen e que miren a ver como, como teñen pensado facer a partir de xaneiro, porque teóricamente abriu o libre tres meses. Ahora, ao mellor estivas mirar o doga, ao mellor no doga está aberto seis meses. Entonces, ao mellor encontrámonos que temos que traballar xaneiro, febrero, marzo, ao mellor a levantar pedras, ou a, pineira, a área a Juan Miguel Iglesias asegura que se trata dunha mala época para o libre que se traduce en cifras e afirma que este é unha campaña curta e que os topes son os máis baixos de toda a historia. O libre marisqueo está indo como, máis ou menos como, como pensábamos eh, ten en conta que estamos co 40% de capturas menos co ano pasado está indo para tres meses é unha campaña corta e máis con topes moi baixos o sea, son os topes máis baixos de toda a historia do libro marisqueo tres kilos de blanca tres de roja e senón un dez de roja solo Tan só 30 mariñeiros desta cofradía poden vivir da campaña, collen os topes con dificultade e para iso necesitan toda a mañá. Teóricamente eu penso que seremos uns 30, este ano houve moitas baixas, teño moitos de baixa por enfermidade, lesionados, jubiláronse tamén bastantes. deben ser uns 30, todo máis 35. Aquí na pobra unha boa campaña boa podia ter alrededor de 70, 75 persoas traballando. O único que lles permite defenderse polo de agora é o reló. A ver, defendémonos gracias ao reló. Gracias ao reló que parece mentira, pero Gracias, Orlo, tanto o, o, do capacho de tirar como que traes para vender, porque agora está nun precio razonable entre un 40, un 50, un 60. Entón faz 20 e pico, 30 euros, 20 e pico, entonces claro, entre que lle arrimas catro meixas. E sabes que o capacho tamén che van a pagar, pois defendes. Pero claro, defendes toda a mañán, 6 horas. E eu, eu acordo ir dúas horas, unha hora e virte con 8 ou 10 kg. Iso era, iso era marisco unha hora, dez kilos, hora e media, dez kilos, iso era marisco. Non hora e seis horas para coller tres e tres. A división do libre en parcela segue a ser o seu cabalo de loita, unha petición da maior parte dos patróns da ría que a consellería pasa por alto. O de partir o libre marisqueo, ese é outra, este outro cabalo de batalla que temos desde fai moitos anos. Eu xa entre aquí e 95 e xa daquela xa había atisbos de querer repartir o libre. É a cousa máis sencilla do mundo, poñerse, sentarse nunha mesa, mira cantos metros son, cantos mariñeiros hai en cada cofradía, parcelar, parcelar, parcelar e parcelar. E punto. A min que me digan, que me expliquen por que non se reparto libre. Porque se estamos vendo que nas autorizacións que nós temos un pouquiño máis de responsabilidade, que coidamos máis, que limpamos máis, que collemos unhas depredadores, que podemos sementar, que podemos labrar, eu non, non vexo que é sentido ten ter un libre en pleno siglo século XXI. Non vexo consellería en que nos temos que poñernos de acordo, pero iso é o chocolate del ouro, como diría outro. Aí quen ten o poder é a consellería. Quen ten que facer por repartir é a consellería. Porque se si somos eh, a imensa maioría de cofradías que queremos repartir o libre, dunha vez por todas, para saber que nós temos eh, o noso terreno, por poñerle o noso entre comillas, o noso terreno en autorizacións Entón, ti podes eh, facer unha rotación, podes facer un plan de explotación, de acordo onde medra máis, onde medra menos, eh e facer ese eh, máis pois traballos de regeneración, porque non ser reparto libre. Non dio mesmo a directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, Susana Rodríguez, que explica que dende un de outubro ata o 13 de novembro extraeronse dos bancos de libre marisqueo de Arousa preto de 9.000 kilos de ameixa fina, máis de 7.700 de ameixa xaponesa, máis de 63.500 de ameixa babosa e preto de 29.000 de ameixa rubia e máis de 31.500 de reló. Esta extracción supuxo xa os mariscadores, segundo afirma Susana, uns ingresos medios diarios de 104 euros por embarcación. A directora xeral tamén fai fincapen os traballos de rexeneración realizados polas embarcacións que participan na recuperación das zonas mediante traslados de reló de tamaño superior a 35 milímetros. Neste sentido, traslada que se resembraron máis de 240 mil kilos deste bivalvo.